As obras da última fase do desdobramento e humanización da avenida Infanta Elena darán comezo na vindeira primavera. O anuncio facía este venres o presidente da Deputación durante a firma do contrato coa empresa adxudicataria na compaña da alcaldesa de Lugo. Co firma que acabamos de realizar, acabamos de comprometer 1.318.464,40 euros, é dicir, algo máis de 1.300.000 euros, onde a institución provincial financia os traballos e o proxecto, e o Concello financiou o que son as expropiacións dos terreos para poder facer esta obra, non? O tramo final desta intervención urbanística, que se estende dende a Glorieta Garaballa de Arriba a de Benigno Rivera, conta cun prazo de execución de 8 meses unha vez iniciadas as obras. A empresa adxudicataria Ovisa, que foi tamén a que fixo exactamente o tramo anterior, o tramo que tamén financiou a Diputación, porque agora mesmo hai que facer acta de replanteo, polo cual a legislación nos dá, creo que un mes aproximadamente, para poder facer os técnicos ese acta de replanteo, e logo, máis ou menos outro tanto para empezar as obras. Deste xeito completarase a renovación integral desta vía que se iniciou hai 2 anos no tramo de enlace coa Ronda Norte e a Glorieta Paulo Fabio Máximo. Unha intervención froito da colaboración estreita que manteñen Deputación e Concello de Lugo. Hoxe é un día, como decía, moi importante para Lugo. Dende logo, o primeiro que quero dar é as grazas á Diputación. Ademais, unhas expresivas grazas. Está tremendamente implicado no desenrolo da nosa cidade, está comprometido ca nosa cidade, por suposto comprometido ca provincia, pero teño que decir que sí en esa estrategia de colaboración constante. Nesta segunda fase aplicaránse os mesmos criterios de humanización e sostibilidade da actuación inicial. A finalidade mellora a mobilidade e a seguridade viaria. A mobilidade, de logo, para min, baixo o noso punto de vista, mellora a vida da xente. Mellora a vida das persoas, dos ciudadanos, e dinamiza a economía e o emprego, eso é así. Se mellora a economía, mellora o emprego, eso é evidente. Cando empeora a economía, empeora o emprego, por lo tanto, unha cousa vai ligada a outra, e fai competitivo o territorio. Un territorio ben comunicado é máis competitivo que non é. O novo tramo duns 446 metros de lonxitude contará con 2 calzadas de 10,25 metros de ancho cada unha, con 3 carrís de circulación por sentido. Un carril bici na marxe dereita e beirarrúas de 4 metros de ancho a ambos lados, ademais de árbores e mobiliario urbano.